Boa tarde a todos e a todas os que estades aquí primeiro no Salón de Plenos e aos que nos estades vendo a través da nosa canle de YouTube. Cambiamos a forma de visualizar a sala e agardamos que nos vexades e nos escoitedes ben. Ben, comezamos cos asuntos da convocatoria. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Se queren comentar algo. Si, se mo permite, señora alcaldesa, Sí. gustaríanos que se nos aclarara unha dúda co proceder dos plenos extraordinarios, unha dúda que nos surxiu polo último pleno extraordinario que se acometeu neste pleno. Non sei si, bueno, a quen corresponda, gustaríanos que se nos aclarase durante o anterior pleno extraordinario. Lembremos que, bueno, que nos plenos extraordinarios non existe o apartado de rogos e preguntas. No anterior pleno extraordinario, tratando o primeiro punto da orde do día, o plan estratégico de subvencións, fixemos unhas preguntas ao equipo de goberno, á alcaldesa, a quen correspondera naquel momento, e se nos contestou de que nos plenos extraordinarios non se podían facer preguntas. Entón, gustaríanos que se nos aclarase si efectivamente cometimos algunha imprudencia facendo preguntas sobre os puntos da orde do día ou si simplemente esa afirmación era simplemente para sair do paso e si que se poden facer preguntas para tratar os puntos da orde do día. Moitas grazas. A ver, evidentemente, como ben dixo, nos extraordinarios non existe ese punto, o de rogos e preguntas, e nos ordinarios sí. A hora de debatir os puntos é outra cuestión. Dentro do debate pódese preguntar, afirmar, dicir, e no turno de intervención cada un decide o que contestar, como, sabes? Pero os rogos e preguntas como tal soamente existen nos plenos ordinarios. Sí, neso estamos de acordo, simplemente foi esa particularidade que as preguntas foron para tratar os puntos da orde do día, algo que non sabíamos si efectivamente estábamos cometendo algún erro nese sentido. Moitas grazas. Ben, queda o punto número 1, entendo que aprobado. Pasamos ao punto número 2, que é o expediente 1700/2024, modificación puntual da RPT. Ben, por que traemos esta proposta ao pleno? Isto é unha plaza que existe actualmente no noso concello, que tiña e ten asignado ata día de hoxe dúas funcións, a de secretaría é un posto de administrativo con funcións de secretaría e de estadística. Ben, o que traemos aquí hoxe é a proposta que xa se levou á mesa de negociación de disminuir ese complemento específico do posto en cuestión porque na actualidade xa non realiza esas dúas funcións, sino que soamente realiza as funcións de estadística e consideramos que é injusto sacar unha plaza con un específico moi por enriba do resto de administrativos e administrativas que hai neste concello. Evidentemente pasou por mesa de negociación, tivo unanimidade á hora de votar, é o que traemos aquí para poder modificar e sacar a plaza en cuestión igualada ao resto de plazas de administrativos e administrativas. Pasolle a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas grazas. Antes de continuar, consideramos que, tras haber analizado a documentación despois da comisión informativa deste pasado luns, este expediente debería de ser retirado íntegramente da orde do día por faltar documentación que é legalmente obligatoria que figure nel. Así que, antes de continuar, gustaríanos saber que é o que van facer. Vamos a continuar co punto. Que conste que lles advertimos que pretenden debatir un expediente que é nulo de pleno dereito, tal e como figura na documentación que vostedes mesmos presentan, concretamente o informe de secretaría, fai ilusión a diversas sentencias judiciais nas que se recolle especificamente iso, que hai unha serie de documentación que vostedes non presentan e que é obligatoria.
En todos os casos, esa ausencia de documentación o que provocou é que fora anulada por sentencia o expediente que se levou naqueles concellos nese momento. En concreto, faltan dous informes. Un informe do responsable de recursos humanos do Concello e un informe de intervención, tal e como se explica no informe de Secretaría que se apoia en diversas sentencias xudiciais que corroboran este feito. O primeiro informe que nos atopamos é o de un señor que se chama Santos Lorenzo, que parece ser un consultor de xestión organizativa de recursos humanos do sector público, especialista na Administración Local de Galicia, autónomo, freelance da provincia da Coruña. Isto é importante porque, segundo o artigo 172 do Regulamento de Ordenación e Funcionamento das Administracións Locais, o competente para emitir dito informe é o xefe de dependencia, o que neste caso sería asimilable ao xefe de Servicio de Recursos Humanos. Segundo o establecido na xurisprudencia, tal responsabilidade só pode recaer nun funcionario público. Isto é o que se extrae da sentencia de 25 de abril de 2016 do Tribunal Superior de Xusticia de Canarias, que se cita no informe de Secretaría. Dito informe é preceptivo, polo que este informe, por moi ben elaborado que estea, que non o dubidamos, está asinado por unha persoa manifestamente incompetente para asinalo. Isto determinaría a súa invalidez, e que non se podería tomar en consideración para adoptar ningún acordo, so pena de que dito acordo estivera viciado de nulidade ao haberse omitido un trámite esencial. É tamén obrigatorio a solicitude a intervención dun informe sobre a procedencia dos novos ou non dos novos servicios ou a reforma dos existentes, aos efectos da avaliación da repercusión económico-financiera das respectivas propostas, en base ao disposto nos artigos 7 e seguintes do Real Decreto 4224/2017, no que se regula o réxime xurídico do control interno das entidades no sector público, e nos artigos 2 e 4 do Real Decreto 128/2018, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional. Aínda que puidera entenderse discutible que a emisión do informe proposta polo señor Santos, ou sexa por órgano ou persoa incompetente, e con elo podería supor un vicio de anulabilidade e non de nulidade, se a elo lle engadimos a ausencia do informe de intervención, entón quizáis esteamos máis ben ante un vicio de nulidade de expediente. A sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Canarias, que nomeamos antes, de 25 de abril de 2016, citada no informe de Secretaría, e que di sen ningún xénero de dúbidas o seguinte: lo que resulta a todas luces ilegal e inaceptable es la omisión de tales informes y su sustitución por las de un órgano de naturaleza directiva a las que la ley ni el roga atribuye funciones de emitir informe o dictamen jurídico, mucho menos cuando en el propio informe el director general de Recursos Humanos se arroga las competencias propias del artículo 172.1 del Real Decreto 2568/1986, de 28 de noviembre, que las atribuye al jefe de dependencia, tal como dixemos. En este caso, el jefe de Servicio de Recursos Humanos, a que corresponda la tramitación. Condición de jefe que no puede recaer en un órgano de naturaleza directiva, sino en un funcionario público. E continúa. En anteriores sentencias hemos dicho que no es posible lícitamente que los titulares de potestades públicas acudan a su conveniencia y sin una razonable justificación a asesoramientos externos a los propios servicios técnicos de la Administración. Así se ha de entender el contenido del artículo 82 y 83 de la Ley 30/1992 de 26 de noviembre de régimen jurídico de las administraciones públicas y del procedimiento administrativo común. Por lo tanto, tal e como figura no informe de Secretaría, este expediente é nulo de pleno dereito. Que conste, nós estamos dispostos a aprobar esta proposta, xa que os representantes dos traballadores do Concello consideran que é oportuna e favorable, sempre cando o expediente presentado non incurra en ningunha ilegalidade. Así que isto é o que temos que dicir por agora. Moitas gracias.
Señor Pillado. Moi ben, moitas grazas aos presentes hoxe neste Salón de Plenos, moitas grazas aos que nos siguen pola rede. Boas noites a todos. Indo un pouco e volvendo un pouco ao rego despois da parte xudicial do Pleno, nos contemplamos o acordo da mesa de negociación que subsana unha situación nunha das plazas de cada do persoal que iguala tanto en termos de funcións como de complemento específico e que era unha realidade máis xusta para o que é o cadro de persoal do Concello, por iso temos que estar de acordo e pola agora nada máis. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa, e boa tarde. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros, concelleiras, público aquí presente, e que nos poida estar seguindo polas redes, polos medios telemáticos. Ben, este primeiro punto que tratamos aquí hoxe, pois, como outros puntos, dende o Grupo Mixto, dende Son Burela, pois consideramos que é un punto de xestión interna do que é o propio Concello, un punto no que entendemos que se quere solucionar unha anomalía existente, bueno, por esa parte, pois, nós non estamos en contra de que eso se faga así e que se solucione calquera anomalía que poda haber e se estableza unha forma pois correcta de traballar e de funcionar. Claro, despois volvemos pois ao que son as formas de facelo, non? Nós desde Son Burela, pois bueno, como xa dixemos noutras ocasións, non temos nin os medios nin o tempo para opoñernos a estas formas de proceder, pero como ao mellor noutras ocasións pois poden que veñan as consecuencias destas formas de proceder. Dito isto, insisto, consideramos que tratan de solucionar unha anomalía, por iso non nos imos opoñer a este punto. Moitas grazas. Ben, xa estamos bastante acostumadas e acostumados a que o Partido Popular que se centre única e exclusivamente en recursos, en paralizar, o que dende o equipo de goberno intentamos solucionar e mellorar. Poido pedirlle que pida acceso a moitísimos expedientes deste Concello de fai moitísimos anos. Que pena que non tiveran na oposición en ese momento a persoas así, xuristas, e estar en un xuizo, non? Porque si fala vostede de posibles irregularidades nulas de pleno dereito, bueno, habría moito no que traballar, no que debater, e o que intentamos xustamente facer neste expediente é o contrario, avanzar e poñer encima da mesa unha solución pois para algo que na actualidade consideramos inxusto. O informe de intervención non é preceptivo, non hai un aumento de gasto, ao revés, e pon en dúda este autónomo que menciona ese informe. Por qué? Porque quere paralizar. Quere paralizar e ponlle puntilla a todo e sembra dúdas sempre dos expedientes que facemos, de que falta documentación e de que non facemos as cousas ben. Nada, alá vostedes coa súa conciencia, nos imos a continuar porque o Concello precisa sacar esta plaza e nós, ao contrario do que vostedes fan parecer, actuamos de boa fe e co mellor que podemos ter encima da mesa cos nosos técnicos montando os expedientes. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Actúan de boa fe, pero, sin embargo, incurren en ilegalidades, a pesar das advertencias. A súa propia documentación, a que traen vostedes no expediente, se dignaron a lela a fondo e a analizar as sentencias judiciais varias que presenta o informe de Secretaría, todas van na mesma dirección, todas, absolutamente todas. E din que este proceder é total e absolutamente ilegal. E que, en vez de facer as cousas ben, en lugar de traer o expediente, como teñen que traelo, coa documentación que teñen que traer para sacar isto para diante, para que funcione, vostedes empeñanse en traer as cousas mal. Non lle temos culpa se vostedes, por algún motivo, as queren traer mal ou non son capaces de facelas ben. Pero o certo e verdade é que este expediente vaise paralizar, porque é nulo.
está viciado de nulidade. E parece mentira que non se asesorara mellor co secretario. Parece mentira que non se asesorara mellor. Este expediente sí ou sí vaise paralizar. Se o quixeran facer ben, traeríano ben conformado, como teñen que facer, pero non lle temos culpa que vostedes non sepan traballar. Non lle lo temos, nós non lle temos culpa. Se vostedes traen ben isto, nós xa lle dixemos que votaríamos a favor. Non temos ningún problema. O que non vamos a votar é unha ilegalidade, non unha irregularidade, unha ilegalidade. E dirán, quen é este portavoz para dicir que isto é unha ilegalidade? Oye, traeno vostedes mesmos no informe de secretaría. Só hai que ler as sentencias xudiciais, porque algunhas son calcadas ao que están facendo aquí. Calcadas, calcadas. E todas foran tumbadas nos diferentes tribunais de diferentes comunidades autónomas. Todas. E todo por non facer ben as cousas. Que quere que digamos? Oye, se non saben traballar de outra maneira, se o único que queren é correr para diante sin pararse a pensar, esos son problemas seus. Nós non paralizamos nada, son vostedes. Ou non traer ben as cousas, ben redactadas, ben propostas, ben expresadas. Non nos voten, pois, a nós a culpa do que vostedes fan mal. E xa lle advertimos, no momento en que se traiga ben este expediente, porque haberá que volver a traelo, nós votaremos a favor, non temos ningún problema, pero o que non vamos a votar unha ilegalidade a favor. Moitas gracias. Señor Pillado. Por puntualizar, porque unha cousa é non entrar na lama na que se plantexa moitas veces neste son de plenos, e outra cousa é puntualizar, e outra cousa son os valores democráticos. Quen dictamina o que é ilegal é un xuiz, non é vostede, nin eu, nin ningún deste pleno, é un xuiz. É o que ten a separación de poderes na democracia. Que quen dicizo que é ilegal ou que é legal é un xuiz, non os portavoces municipais, ni sequera ningún político. Pero entendemos que no Partido Popular a separación de poderes non a entenden. Porque cando poden, toman man, como estamos vendo nas últimas datas, toman man dos xuíces que teñen de man, precisamente, para intentar vulnerar a separación de poderes. Pero simplemente recordarlles que quen dictamina as ilegalidades son os xuíces nos xulgados e non os políticos nos salóns de plenos, ni nada máis. Señor Eiroa. Grazas, señora alcaldesa, nada que engadir. Procedemos a votar este punto, a pesar de que o Partido Popular seguirá co seu recurso, seguiremos aumentando a nosa carpeta de recursos por parte do Partido Popular para intentar paralizar o Concello. Votos a favor? 7 votos a favor. Votos en contra? 5 votos en contra. Abstencións? 4, perdón. Abstencións 1. Continuamos co seguinte punto da orde do día, que é o expediente 1764, festivos locais 2025, neste caso expón a compañeira, a señora Gómez. Gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todos. Hoxe chegamos a este pleno a proposta de elección dos días festivos locais para o noso Concello. Esta decisión, aínda que poida parecer trivial, é de gran importancia para a nosa comunidade, xa que afecta tanto a vida cotiá da nosa veciñanza como a promoción cultural e económica do noso municipio. É algo que se renova cada ano. Os días festivos son momentos clave para celebrar a nosa identidade, a cultura, as tradicións, e por iso que propoñemos incluir como festivos locais aqueles días que teñen un significado especial para a nosa comunidade. Ademais do valor cultural, estes días poden ter un impacto económico significativo. Durante estas xornadas o turismo local pode verse favorecido, o que supón unha oportunidade para os comercios e negocios da zona. E tanto é así que neste sentido queremos destacar a petición escrita por parte de ACIA de facer festivo o martes de Entroido. Propoñemos así, pois, a designación dos seguintes días como festivos locais: o 4 de marzo de 2025, o martes de Entroido, e o 2 de xuño de 2025, luns das festas patronais. En resumo, a elección dos días festivos non é só unha cuestión administrativa, senón unha decisión que afecta a múltiples facetas da vida no noso Concello, tanto cultural como económica ou socialmente. Por iso pido o voso apoio para esta proposta, co fin de seguir fortalecendo a nosa comunidade e mantendo vivas as nosas tradicións. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Ese discurso, esa exposición que acaba de facer, fabulosa, fabulosa. No, digo sinceramente, pero houbera sido mellor que esas cousas que expón aí as houberan pensado mellor o ano pasado.
Porque o ano pasado, cando se votaron os días festivos aquí, advertímosles de que era un erro cambiar o entroido, o martes de entroido, cambiálo polo San Xoán. Advertímoslo que iba a ser unha problemática moi gorda para os comerciantes e os hostaleiros, que non lles facían ningún favor. Advertímoslo. Un ano despois, aproximadamente, temos que dicir que o Grupo Municipal Popular segue sen equivocarse. Volvemos a acertar. Ten que recular porque esta vez leronlles a cartilla ou a Asociación de Comerciantes. Algo que se vostedes tiveran a ben interpretar ben a lectura da sociedade de Burela, neste caso dos comerciantes e hostaleiros, non o houberan feito o ano pasado, porque entendemos que non fixaron a aposta, perxudicalos. Entendemos que non fixaron a aposta. Pero, unha vez máis, o Grupo Municipal Popular acertou nas súas predicións. Dixémosles que era un erro, que era mellor seguir mantendo o martes de Carnaval, e, neste sentido, nós imos ser coherentes e imos apoiar esta proposta. Señor Pillado. Ben, efectivamente, co según concha este no expediente, acaba de explicar perfectamente a compañeira Lina Gómez, hai unha petición da ANCIA, polo cal, pois un dos días festivos que se plantexa a parte do luns das festas e o martes de entroido, iso é unha prova de que escoitamos a veciñanza e o tecido socioeconómico co que sempre imos da man. Porque, claro, escoitar expresións bastante grandilocuentes como problemática moi gorda, seguimos en equivocarnos, fanos recular, que los leron a cartilla. Eu creo que a veciñanza pode comprobar cal é a relación que temos con ela e coa propia ACIA e non creo que se poida definir como ler a cartilla. Pero claro, estas grandilocuentes frases son máis produto de que confunden os seus desexos coa realidade que de que lles esteamos a dar a razón, porque, por sorte, isto é unha das vicisitudes nas que o Concello de Burela, o pleno do Concello de Burela é soberano. E cada ano é soberano para escoller cales son os festivos locais. O ano pasado, o Concello de Burela, no seu Consello Pleno Corporativo, escolleu 2 días determinados para ser festivos. Este ano, este 2024 para 2025, escollemos outros 2 días, facendo gala e liberdade da nosa soberanía que é que temos. Porque precisamente, pois gracias a que fai un ano a veciñanza de Burela escolleu, temos a soberanía, este pleno corporativo ten a soberanía para facer esa escolla. É que así é como vai ser cada ano. Cada ano habrá que escoller os festivos, entón, en base á nosa soberanía e a nosa capacidade de decisión, que neste ámbito sí que a temos, escolleremos. Non é que teñamos máis ou menos medo a darlle ou non a razón ao Partido Popular. É a comunicación continua que temos coa veciñanza e co tecido socioeconómico, a valoración que facemos diso é pois a toma de decisión que facemos. É moi sinxelo de entender, pero non creo que xa que darlle tantas voltas como veces se queremos dar ás cousas. Moitas. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, neste punto vou evitar dar opinións subxectivas porque entendo que cada quen pois, pode ter as súas preferencias de cando se pode poñer un día festivo e cando non. Iso, como ben sabemos, pois, é outro punto de xestión do Concello de Burela, de quen goberne nese caso. Vou dar algún dato obxectivo para tratar de entender un pouquiño a situación. Non? Como ben se mencionou, o 27 de xullo de 2023 fíxose un pleno onde se trataron os festivos locais para este ano, para 2024. Nese pleno acordouse que un dos festivos locais seguise sendo o luns das festas de Burela e que o outro pasaría para San Xoán. En aquel día, lembremos que o argumento que se deu foi que se ia apostar por fomentar ese día e por fomentar as fogueiras. Ben, un ano despois vemos que eso cambia. Dende o Grupo Mixto entendemos pois que a aposta non foi moi grande, mas ben foi cativa. E hoxe pois atopámonos aquí co argumento de que se cambia porque, bueno, o pobo escolle cada ano. Este ano foi a ACIA quen solicitou que ese festivo pasase de San Xoán ao martes de entroido e que, pois, como ben dixo a señora Pardo, estes festivos pois, son de gran importancia. Ben, e aquí pois, surxenme unhas dudas. A pregunta é, como ben acaba de dicir o señor Pillado, este festivo
porque un é o luns das festas de Burela, ese entendo que non o van mover, que non se vai tocar. Por tanto, o outro festivo que queda vaise ir cambiando cada ano ou vaise establecer, digamos, un día fixo que se manteña, pois, bueno, pois para apostar, como é neste caso, pois polo entroido e polo que solicita a Asociación de Comerciantes. Moitas grazas. Señora Gómez. Gracias. Decir que non recuamos no feito, simplemente se renova cada ano, entonces hai que traelo a pleno cada ano e cada ano decidirase o día que sexa. Tampouco naide nos lea a cartilla, simplemente escoitamos, igual que escoitamos o ano pasado antes de elixir estes festivos. Tamén faláramos con Acia e seguimos elixindo ese día, aínda escoitándoos tamén. Pero simplemente decir eso, renóvase cada ano e cada ano aquí estaremos para decidilo, en pleno, non o equipo de goberno, o pleno. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Bueno, un ano despois souberon ler as necesidades da veciñanza. Un ano despois. Está ben, Oiga, un ano de atraso, pero bueno, están ben. Está ben. Oiga, se vostedes están tan contentos coa aposta que fixeron no seu día, deberían apostar, seguir apostando por ela. Ou se creen que para o vindeiro ano hai que, en lugar de San Xoán, ten que ser outro día calquera, botar as sortes, sacar un bombo, lanzar unha pelota a ver onde cae. Iso son cousas súas. Pero nós, no seu día, advertímoslles, isto vai sair mal. E vostedes, o que non se dan de conta, é de que, ademais dos días festivos, de que ser uns días de asueto, de descanso, de disfrute para os veciños e veciñas de Burela, para algúns veciños tamén son uns días nos que ganan o pan. E os comerciantes hostaleiros de Burela, naquel momento e agora, como lles acaban de dicir na petición esta que acaban de facer, o ano pasado perderon de ganar porque vostedes apostaron erradamente a un día que non, vamos, que naquel momento eles consideraron que non era o adecuado. Parecenos ben que sigan recuando e que sigan, esta vez sí, escoitando de primeira man a veciñanza de Burela. Neste caso, representada nos comerciantes e hostaleiros da nosa vila. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, fala vostede un ano despois. Nós escoitamos sempre, dende o primeiro día que chegamos aquí, como lle digo moitas veces, por exemplo, a porta do meu despacho está sempre aberta para calquer veciño que poidan entrar e preguntar, escoita así a todo o mundo. Levamos un ano e pico escoitando a veciñanza, o tecido asociativo e socioeconómico. Eu creo que quen se quedou fai un ano son vostedes. Vostedes quedaron anclados fai un ano, non pasan páxina, é un problema grande. Dixo de que íbamos a escoller tirando unha pelota onde cae, eso foi o lunes. O luns caeron moitas pelotas na portería e na canasta. Eso sí que foi certo, pero non vamos facer esa experiencia para escoller os festivos. Como decimos e volvemos a insistir, que parece que non entenden, vais a escoitar a veciñanza, como se ven facendo, vais a escoitar as diferentes asociacións, a ACIA, en función da información que saquemos aí, e dese debate, desa escoita, tomarás unha decisión cada ano, porque evidentemente o calendario cambia, e dependendo disso, pois, o equipo de goberno facer unha proposta que, como ben dixo a compañera Elina Gómez Pardo, facerá que o pleno tome unha decisión porque é soberano para iso. Pero era ben que non seguiran claros nin fai un ano e seguiran avanzando, porque así simplifica moito as cousas, porque en toma de decisións como esta, pois sería importante que, como creo que vamos ir, todos vayamos da man, nada máis. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, pola resposta que me deu a señora Gómez, perdón, antes por poñerlle o segundo apelido diante, entendemos logo que este festivo vaise cambiar según que no veña a solicitar. Bueno, é unha forma de proceder. Agora mesmo non sabría decir se estamos de acordo ou non nesa forma de proceder, pero bueno, esa é a súa forma de proceder. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas. Procedemos a votar o punto. Votos a favor. Vale. 11. Votos en contra. Un voto en contra.
Abstención. Ben, pasamos ao último punto da parte resolutiva, é unha declaración institucional que paso a ler. A mañá do mércores día 24 de xullo de 2024 amenceu en Burela coa destrucción do banco elaborado co vello castiñeiro do barrio de Cinoche. Unha borrasca desas que arrasan con todo, pero non coa confianza dunha vila en sí mesma, tirara fai meses o vello castiñeiro ao chan, borrando a vida que puidese conter. Pero agora non foi un fenómeno meteorolóxico adverso, senón a mera vileza, a que con intencionalidade buscou destruir unha elaboración que pretendera conservar a súa memoria cara ao futuro. Porque a memoria non só pode ser lugar de confronto, senón fonte criadora que lanza cara ao futuro lembranzas ou historias de vivencias compartidas. O Concello de Burela, a través da súa corporación municipal, reunida en pleno, considera que a vila é un lugar de convivencia e que esta convivencia non é unha obra rematada, senón un compás que debe guiar as accións do conxunto da veciñanza en prol do ben común. Rexeitamos a destrucción e non só a destrucción desta obra escultórica en sí mesma, senón a representación a través deste acto dunha actitude de enfrontamento, crispación e ataque constante. A diversidade da que esta localidade fai gala require elementos de unidade e coincidencia, que desde o respeto absoluto á diversidade e á diferencia de criterios senten a base dunha convivencia fundamentada no respeto mutuo e a responsabilidade sobre o común. Os danos ocasionados van máis alá da destrucción dun ben de carácter público, senón que se sitúan nunha actitude de ataque a todo aquilo que representa o común, do cal o máis importante son os valores compartidos nos que debe asentarse o marco común de convivencia municipal. O castiñeiro de Cinoche seguramente existía cando o catastro de la Ensenada inventariou unha Burela rural típicamente preindustrial, pero tamén existía cando foi terra de acollida de centos de familias labregas do interior que buscaron fogar na ribeira do mar, ou cando homes e mulleres cruzaron mares para asentarse neste lugar que mirara ao norte. Ese apelo á convivencia transversal ao tempo era o Banco de Cinoche, un apelo que o forte vento non puido derribar, a vileza que atenta contra a convivencia e xera odio cando só debería existir a confianza da veciñanza fará máis forte a idea que se quixo destruir. Por iso, o Concello de Burela condea de forma enérxica calquera ataque aos bens públicos e tamén aos elementos materiais ou inmateriais da convivencia veciñal. A presente certificación realízase coa advertencia e salvedade do artigo 206 do ROF a expensas da aprobación da correspondente acta. Para esta declaración, bueno, todas sabemos o que pasou. Paso a dar o turno de palabra e xa anticipo que pido a unanimidade na votación. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. O Grupo Municipal Popular considera que o acto vandálico acaecido contra o castiñeiro reconvertido a banco a carón do rego da vila, no lugar coñecido como Cinoche, é deleznable e vergoñento, sendo un ataque contra o patrimonio municipal que mostra a falta de civismo e de respeto daquela persoa ou persoas que o levaron a cabo. Do mesmo xeito, consideramos que todos os actos violentos que tiveron lugar na nosa vila con especial significación nos últimos tempos poñen de manifesto a cobardía dos seus autores e son igualmente condenables. Aquelas persoas carentes de educación e respeto cara aos demais e cara aos bens, tanto públicos como privados, demostran que non son capaces de vivir en sociedade respetando as normas que nos temos dado. Para todos eles ou elas, dende o Grupo Municipal Popular, a nosa maior condena. Esta é unha declaración que queremos que figure expresamente na acta do día de hoxe. Vale? E seguindo co tema, vostedes traen aquí unha pretendida declaración institucional, na que todos deberíamos ir collidos da man. Iso é certo, estamos totalmente de acordo. Curiosamente, vostedes decidiron unilateralmente traer aquí esta declaración sen contar en absoluto coa aportación que puderan ter a ben os representantes públicos de cando menos o 50% da sociedade de Burela. Descoñecemos a motivación que lles levou a facer isto, pero, sen dúbida, o exemplo de como se debe de tratar estes temas
nos que debemos estar unidos está, por exemplo, na proposta que no seu día, este grupo municipal lles fixo, cando convocamos a reunión, a Comisión de Portavoces, para tratar o tema do acto de conmemoración da Confraría de Burela. Nese momento, a nosa formación puido haber actuado do mesmo xeito que están a actuar vostedes agora, de forma totalmente unilateral, pero, sen embargo, considerábamos razoable que todas as formacións políticas representadas na corporación foran copartícipes da planificación do acto conmemorativo do centenario. Que queremos dicir con isto? Que as formas dos representantes públicos son fundamentais, dixémoslo en varias ocasións, á hora de avanzar nun clima de convivencia social no noso municipio, independentemente das posturas políticas de cada quen. Vostede, señora López Moreno, vendeu no seu discurso de investidura unha man tendida á oposición. Mais dun ano despois nada vimos diso, a pesar dos diversas mostras que, dende esta oposición, concretamente dende o noso grupo, lle fixemos por mostrarlle o camiño a seguir. Foron varias as ocasións nas que estendimos a man e lles advertimos de varias cousas. Non poden negar. E dende logo, das dúas comisións de portavoces que se celebraron, unha convocouna unha empresa privada e outra convocouna este grupo municipal. Algo máis xa se fixo nesa dirección. O que si obtivo por parte desta oposición, por parte de vostede e de algún dos membros do seu goberno, xa que me miraba con esa desaprobación, en particular este portavoz que lle fale a algún dos seus compañeiros e compañeiras, foron pretendidos desprezos, insultos, mentiras públicas e difamacións. Eso sí que o tivemos. Está grabado polas cámaras que asisten a este pleno. O caldo de cultivo óptimo para a confrontación coa nosa formación política. E para aqueles que o queiran comprobar, só teñen que visualizar os plenos dende o comezo do mandato. En todo momento vostede deu mostras de ou estás comigo ou estás contra min, facendo gala dunha total falta de tolerancia ideolóxica, elevando todo ao terreo persoal. Dende a nosa formación estamos completamente de acordo, como xa dixemos con anterioridade, na condena sen paliativos de todos os actos vandálicos e violentos que tiveron lugar na nosa vila, incluído o levado a cabo contra o Banco de Finoche. Co que non podemos estar de acordo son coas formas que vostedes mostran unha vez máis á hora de enfocar este tema. En lugar de buscar a colaboración das formacións políticas de toda a corporación, vostedes tratan de impoñer unha declaración gubernamental, porque a elaboraron só vostedes, algo que o seu predecesor nunca fixo. Todas as declaracións institucionais, por moitas ou poucas, do mandato anterior, foron consensuadas entre todos os grupos políticos, o que mostra ben ás claras a falta de cordialidade e respeto institucional pola súa parte. Moitas gracias. Señor Pillad. Ben, en primeiro lugar, mostrar a total repulsa polos feitos acaecidos a semana pasada, simplemente mandar, como xa se fixo, un mensaxe de ánimo á veciñanza e aos compañeros do equipo de goberno. Non van poder con nós, canta máis intolerancia, máis árbores e máis bandeiras, e canto máis odio, máis amor, porque Burela é amor. Eso era a parte bonita, porque sería moi bonito que hoxe aquí o talante fora outro, e non, vou non decir claramente, as mentiras que acaba de contar o señor Rouco. Porque, para aclarar a situación, o luns houve unha comisión informativa na que se plantexou este texto de declaración institucional, se preguntou se querían engadir algo e vostede non dixo absolutamente nada. Non dixo absolutamente nada, non abreu a boca para decir nada. O compañeiro Alberto Eiroa preguntouse a investigación para que vostede non dixo absolutamente nada. Aí puido facer propostas, puido dicir que quería cambiar algo, que quería engadir cousas, ou que quería engadir esa parte, pero vostede non fixo. Non dixo absolutamente nada. Vostede acaba de facer unha intervención de 5 minutos prácticamente e acaba de contar mentira. Igual que moitas outras cousas que dixo de que se insulta ou se falta ao respeto, que é absolutamente falso. Pero vostede tuvo a oportunidade de facer o que está dicindo, porque hai unha comisión informativa na que se plantexa este texto, e vostede puido plantexar cambios, e non dixo absolutamente nada. Non é certo que non se entenderá má, vostede tuvo a oportunidade e non dixo nada. É que non pode haber ter acusacións así tan graves acerca do equipo de goberno. A min gustaría morar todos a man e aprobar por unidade, sería o seu. E se houver algún cambio que facer, porque plantexar na comisión informativa, falaríamos e chegaríamos a un acordo, para que non foi así a realidade. Vostede está mentindo aos veciños, eu sinto moito, pero é que é a realidade.
A veces que queres deixas pasar as cousas por ben, pero é que chega un momento que vostede que minte tan flagrantemente diante das cámaras e dos micrófonos que non se pode aceptar. Porque a democracia non é iso. A democracia non é chegar aquí e tentar engañar aos veciños, que é o que acaba de fazer vostede. Aquí é así de sinxelo. Por a nosa parte, nada máis. Señor Eiroa. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, aclarar no punto de antes que non votaba en contra, sino que votaba abstención. Simplemente aclarar iso para que quede reflexado na acta do punto da orde do día. Ben, xa no punto, dende o grupo mixto, dende Son Burela, no meu propio nome, trasladamos a máis enérxica repulsa a calquer acto violento en calquer ámbito que discurra na sociedade de Burela e na sociedade en xeral. Dito isto, non sabía moi ben como tratar este punto, si tratalo pois dunha forma máis seria ou si tomalo un pouquiño, bueno, así ese xogo político que nos permitimos a veces, non? Creo que vou optar pola forma seria. Considero pois que é un tema o suficientemente serio como para que o tratemos xa non só como políticos, senón como persoas adultas. Como dixen antes, vou tratar de dar datos obxectivos sobre este tema, porque, bueno, os obxectivos podemos cada un interpretar as nosas opcións. E os datos obxectivos foi que, bueno, na borrasca Carlota, o vento tirou un castiñeiro ali en Cinoche, como tamén produxo outros danos na vila, como por exemplo, ahora mesmo recordo o muro da rúa Pedrón Salgueiro, que todavía siguen ali os escombros ocupando unha parte da calzada e dificultando o paso de vehículos e de transeúntes. E dese tronco, pois, o goberno decidiu unilateralmente, está no seu dereito, faltaría máis, decidiu, pois, facer un banco, contratar un artista con un contrato menor e facer un banco para ubicalo nese punto, non? Nós aí, pois, non temos nada que decir ao respecto. Unha decisión que tomou o equipo de goberno e para nós, sen máis. Desgraciadamente, aconteceron os feitos que aconteceron, pois un día apareceu o banco queimado, acto que, lóxicamente, repudiamos con toda a nosa forza. E ese mismo día enterámonos que o equipo de goberno quixo facer unha concentración ali naquel lugar. Estou esperando unha mensaxe que me diga: mira, vamos facer isto, úneste. Encantadísimo da vida estaría en estar ali con todos vostedes para repudiar e mostrar a nosa repulsa a ese acto. Estamos esperando esa mensaxe, non? Creo que naquel acto se dixeron algunhas palabras por parte do equipo de goberno no que se daba a entender que era un ataque contra a propia alcaldesa e contra o equipo de goberno. Eu, como ben dixo antes o señor Pillado, nas comisións do LUNS preguntei pois se había algún indicio de quen pudera ser o responsable e contestóuseme que non, que había unha investigación aberta, que había unhas imaxes dunhos botes, pero que non se sabía, non? Polo que me fai pensar que é aventurado tomar esa posición de que foi un ataque contra o equipo de goberno ou, como ben dixo a propia alcaldesa, contra ela mesma, non? Ben, máis datos obxectivos. Chegamos a este pleno de hoxe no que se pretende aprobar unha declaración institucional como ben dixo o señor Rouco, nós non participamos. Nin nós, o sea, nós, o grupo mixto Son Burela, e creo que o Partido Popular non participou, porque entendo que polo mesmo motivo. O sea, non se nos avisou, estaríamos encantados de participar nesta declaración institucional, facer unha declaración institucional conxunta na que todos participásemos e que fósemos todos collidos da man para mostrar esta repulsa ante este acto acontecido, non? E todo isto son datos obxectivos. Despois, a partir de aquí, como ben dixen, claro, non vou entrar porque creo que é un tema demasiado serio para entrar
pois nesta guerra política que a veces nos permitimos. Pero, como ben digo, efectivamente, esta declaración institucional pois, é unha declaración do equipo de goberno que traen aquí ao pleno para que se aprobe sin contar co resto dos grupos que conforman este consistorio, non? Ben, antes dixen que se podía tomar de forma partidista este ataque. Por que o dixen? No propio texto hai un párrafo que di literalmente: rexeitamos a destrucción e non só a destrucción desta obra escultórica en si mesma, senón a representación a través deste acto dunha actitude de enfrontamento, crispación e ataque constante. Ataque constante a quen? Aquí. O último, bueno, si o quixeron redactar, digamos, a ese interés político, o último ataque político, o último acto violento político, entre comillas, que recordo neste Concello de Burela, foi cando pintaron con un rotulador as aletas dos bonitos ali na ponte de Eijogaray, que, por certo, xa se borrou a pintura. Igual lle habría que decir a quen o fixo pois que lle vai a dar un repaso, non? Ese é o último ataque político, vamos poñerlle así entre as comillas, que lembro. Claro, crispación e ataque constante, actitud de enfrontamento. Eu, aquí en Burela, home, podemos ter os nosos máis, os nosos menos, podemos decir algunhas cousas, algunhas palabras máis altas que outras, pero eu, como xa dixen moitas veces, eu isto interpreto como un partido de fútbol. Eu, cando pita o árbitro e salimos todos por esa porta, para min, o que pasou aquí se queda. E non vexo, desde que, polo menos, este que lles fala forma parte deste consistorio, que haxa ese confrontamento, esa crispación, ese... Claro, non sei que máis adxetivos poñerlle. Lóxicamente, a ver, aquí estamos e facemos cada un o noso papel e Santas Pascuas, o sea, despois fora, levarémonos mellor, levarémonos peor, eu procuro ser sempre cordial con todo o mundo e insisto que non vexo ese enfrontamento. Por iso, todo isto que estou dicindo me leva ao que falei antes, de que se quere tomar por un interés partidista no que vostedes fixeron e desfixeron e agora presentan aquí unha declaración institucional sin contar co resto de membros desta corporación. Por tanto, como ben dixo o señor Pillado, onde vai? Onde apuntei? Aquí. Chamóusenos para engadir, o luns tuvemos unha comisión para engadir o que quixéramos. Eu non quería engadir nada. Eu simplemente, o que vou dicir agora é que se retire esta declaración, que nos xuntemos todos o día, que fagamos unha declaración institucional conxunta, que se volva a presentar e que se aprobe por unanimidade. Moitas grazas. Ben, concentración popular. Non vai a recibir nunca unha mensaxe personal para ir a unha concentración popular que se publica dende o Concello, en este caso, dende o equipo de goberno, porque as case ou máis de 200 persoas que había ali non recibiron unha mensaxe particular para acudir. Non temos por que enviar unha mensaxe particular para un acto dese tipo. Nace ir ou non nace ir. Non hai que recibir unha mensaxe para ir. Declaración institucional na que de verdade. O sea, eu creo que a unanimidade ante isto debería ser de facto xa. Comisións informativas cada lunes previo pleno para falar, para amosar o que considerara, para, claro, non quere engadir e quere que hoxe non a aprobemos. Continúen así. Nos vamos a, evidentemente, seguir para adiante co punto e vostedes voten o que consideren. E no resto de todo o que pretenden decir, das formas, de ese terreo persoal, non me veña a falar a min o Partido Popular de terreo persoal e de ataques persoales. Que non me veña a min falar o Partido Popular de eso, de verdad. Nin de insultos, nin de mentiras públicas, nin de difamacións, nin de caldo de cultivo. Non me pode falar de eso o Partido Popular. De verdade que non. De verdade que non. O único que pretendemos aquí, e volvo a repetir, creemos que isto debería ser aprobado por unanimidade. Como dixo o compañeiro Pillado,
nas comisións informativas calan a boca sempre, maioritariamente, máis o señor Rouco que o señor Eiroa, é verdad? E despois veñen aquí dicindo que non falamos e que nunca, claro, que nos non explicamos nada e que non chegamos a... e que non tendemos a man. En fin, nós imos a continuar. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Como poden comprobar, non poden comprobar porque non está grabado. Esta comisión informativa é que me corrixa o señor Eiroa, porque o señor Pillado non me vai a corrixir. Se me equivoco, a persoa que máis preguntas fixo foi precisamente o señor Rouco, ao que vostedes acaba de dirixir, nesta comisión informativa. Neste punto, non. Pero noutro punto das comisións informativas, fun eu. Neste punto, xa lle expliquei a maneira de proceder correcta. Xa lle ensinamos cando foi os actos conmemorativos do centenario. Convócase unha comisión de portavoces, fálase sobre o que se quere facer, como se quere enfocar, e despois levas á comisión informativa, unha proposta conxunta que xa irá ao pleno. Non se fai como fan vostedes. Vostedes o que pretenden é, un protagonismo neste asunto, creado por vostedes, este protagonismo, e vivir diso durante unha tempada. Fágano. Nós non nos imos opoñer a iso. Ahora bien, para todos aqueles que visualizan habitualmente os plenos do Concello de Burela e que teñan a paciencia de volver a velos, revisen e miren quen foron as persoas que lanzaron insultos directos, non velados, directos, por exemplo, a este portavoz que lles fala, pleno tras pleno. Concretamente, o señor Pillado, que dixo que mentira, que aquí non se insultaba a ninguén, nalgún pleno chamoume, por exemplo, machirulo. Que incluso o señor Eiroa, portavoz do Grupo Mixto, lle chamou a atención. Oiga, eso sobraba. Eso é un insulto. Eso é un insulto. Pola nosa parte, podemos ser máis ou menos vehementes nas exposicións, pero xamais lanzamos ningún insulto a ningún compañero desta corporación, gustanos máis ou menos o que dixera. En todos os plenos, ou prácticamente todos, hasta hai ben pouco, a señora alcaldesa tiña a forza de vontade de interrumpirme de forma ilegal, de forma irregular, saltándose a normativa do regulamento de ordenación e funcionamento das corporacións locais, porque dicía que ao ser a alcaldesa, presidenta do Concello, podía interrumpirnos cando lle viñera en gana. E iso está totalmente tasado e regulado. Só hai uns momentos nos que vostede pode interrumpir baixo unha serie de circunstancias que nunca se deron. Pero, cando falaba este portavoz, pois, oia, sempre tiña ben vostede interrumpirme. Cousa que, desde que limos o regulamento, o artigo en concreto, parece ser que empezou a rectificar. Moi ben, pola súa parte. Por exemplo, a señora alcaldesa, que fala de que non lle podemos dicir nada dentro do Partido Popular, de mentiras, difamacións, de insultos. Ela, concretamente, agora recordo, nunha ocasión chamoume manipulador. Frivolizou con que ela fora muller, con feito de que eu, este portavoz que lles fala, tivera algo en contra das mulleres. Frivolizou con eses temas. Mentiu públicamente en notas de prensa sobre os resultados das votacións nos plenos. Sí, cando se votou aquí unha modificación nos salarios dunhas traballadoras. Dixo que o Partido Popular votara en contra, cando o Partido Popular nin siquiera votara. Non é que votara en contra, é que nin siquiera votara. Recolleuse a abstención porque hai que recoller algún tipo de voto, pero negámonos a votar iso, porque era un expediente irregular, que consideramos que faltaba documentación. E mentiu públicamente, está recollido nas notas de prensa de diversos medios de comunicación. O Partido Popular votou en contra, opúxose a isto. Non, o Partido Popular nin votara. Eso son mentiras. Estos son probas, estos son feitos. Sabe o que é difamar? O que acaba de facer vostede agora. Insinuar cousas que nunca se deron por parte dos membros do Partido Popular, de Burela, polo menos. Insinuar. Eso chámase difamar, e acaba de facer vostede. Eu estou lle dando probas do que vostede fixo ata agora. Confrontar, belixerar.
Díxenllo, xa hai varios plenos sin saber o que iba a suceder, que iban traer esta proposta, xa hai meses. As formas dos cargos públicos son importantes. As formas son moi importantes. Porque a veciñanza vese reflexada neles. É o primeiro que ven. Como actúan. E vostede actúa cunha confrontación constante, facendo oposición da oposición. Nós aquí estamos para fiscalizalos. É unha das nosas funcións. Por exemplo, hai ben pouco, tratouse un expediente que era a todas luces nulo de pleno dereito. Advertímosllelo. Dixámosles que era ilegal votar iso, que iso que o iban tumbar. E vostede dixo que nosotros lle piñamos paus nas rodas, pero se lle explicamos por que era ilegal. Explicámoslo. E vostede empeñouse en darlle pa diante. Que quere que lle fagamos? Que quere que lle fagamos? Haberá quen convenza todo isto que vostedes acaban de dicir, pero xa lle explicamos na intervención anterior. As formas dos representantes públicos son fundamentais. E non nos referimos á vehemencia con que, como dixen antes, vostedes podan defender as súas posturas políticas, senón á falta de educación e de respeto que vostedes mostraron en numerosos plenos e que, curiosamente, piden nesta declaración unilateral. Resúltanos, polo tanto, un pouco paradóxico que aqueles que fixeron gala dunha belixerancia sistemática nos plenos por medio de insultos e difamacións falen agora de convivencia e de respeto á diversidade e á diferencia de criterios, pono literalmente, non mostrando o máis mínimo decoro á hora de plasmar esta pretendida declaración institucional. Vostede non pretende unidade neste feito, a diferencia do que acaba de dicir, non a pretende. Se a quixera, houbera actuado de outro modo. O que parece buscar unha vez máis é un protagonismo que, neste caso, está de máis. Remitímonos, pois, á condena inicial coa que abrimos a nosa intervención, a que esperamos que se recolla na acta do pleno, e deixámoslle a vostede e ao seu equipo de goberno o protagonismo que tanto anhelan. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, por onde comezar, non? Señor Alberto Eiroa, é que o que fixo vostede na súa intervención era o que puido facer na comisión informativa. Todas esas consideracións puido as facer, e non quixo. Vostede, na súa liberdade do califai, preguntou efectivamente pola investigación, pero todas esas consideracións puido as facer, porque xa tiñan o texto. Foron convocados á comisión co texto da declaración social, pero non o fixo. Elixiu non facelo, voluntariamente. Cando puido facelo, eu recordo moitas comisións informativas nas que tratan cousas, que modifican cousas que poden estar mal ou... É do que se trata a comisión informativa, informar, modificar, se hai que modificar algo, plantexar as cousas como teñen que ser. Para iso están. Pero non o quixeron facer, elixiron non facelo. Entón, agora non teñen a legitimidade para decir que queremos impoñer algo. Non é certo. Hai que plantexar un texto que puideron facer propostas, e non quixeron. Tuveron toda a semana para decirlo tamén. Ou incluso desde que se convoca a comisión informativa, é unha vez que puideron ler o texto, puideron facer esas consideracións. E non quixeron. Elixiron non facer propostas e non engadir nada. É que iso non é a realidade. Por moito que, por certo, vostede dixo que iba a dar datos obxectivos, pero que, claro, vostede di despois que non foi unha concentración a que lle dixeron que nesa concentración se dixo, iso non é un dato obxectivo. Iso é algo que lle dixeron, que é diferente dun dato obxectivo. Pero iso non é un dato obxectivo, porque vostede non estaba ali, vostede mesmo dixo que non estaba ali. Entón xa fala dúidas. Entón non pode ser un dato obxectivo. Señor Rouco, que remata dicindo que queremos o protagonismo despois da intervención que acaba de facer. Logo, é que entre os dous fan como unha análise como se quixéramos facer un trato partidista ou politizar a situación. Non, é que somos políticos. Que eu saiba, os 13 que formamos a corporación, ningún está aquí porque sacou unha oposición. Que eu saiba, igual, algún sacou a oposición, está aquí pola oposición. Creo que non, creo que todos fomos elegidos o ano pasado. Entón, a noso dereito e a nosa obriga é facer política. Eu non vou entrar en se politizamos ou non, nós non entramos nese xogo, o que pretendemos é poñer en valor a política. Porque xa hai demasiada xente que emprega a política para o seu interese persoal e non para o interese da veciñanza. E para nós cada persoa o que debe pensar é que se non fai política, xeralmente vai haber alguén que faiga a política por ele, xeralmente en contra das clases populares e da xente do común. Por eso nós poñemos en valor a política, pero para o ben, e para chegar a acordos, que hasta o de agora sempre fomos capaces de chegar a acordos.
Pero que non poden vir aquí dicir que se nos se impón algo cando, como en todos os plenos, hai unha comisión informativa nos que vostedes poden facer propostas. Vostedes podían traer unha proposta ou unha emenda, puderon facer, non quixeron facer. Vostedes podían facer unha proposta á declaración institucional e non quixeron facelo. Queremos cambiar isto porque poña outra cousa, pero non o fixeron. Dices, directamente plantéxase na confrontación e din que non aceptan esta declaración institucional. Pois é a súa decisión, nosotros non podemos facer nada máis. Así que é que non podemos, ante esa postura nós non temos moito máis que engadir. Moitas gracias. Señor Eiroa. Ben, bueno, pois imos xogar logo á política. Quen gañe recibirá 4 puntos e quen perda recibirá 2 puntos. Vamos allá. E créanme que me doi ter que facer isto porque quería tratalo de forma seria. Pero bueno, que sexa o que Dios queira. Señor Pillado, si lles digo todo isto o lunes, hoxe chegaría aquí e non diría nada, estaría caladinho. Déixeme polo menos dicir algo aquí hoxe, home. Déixeme dicir aquí algo hoxe. As comisións, fala das comisións, que as comisións están para modificar cousas. Falta o primeiro día que modificasen algo que se lles dixo nas comisións. O primeiro día. É máis, aquí nos plenos... Bueno, non quero recordar os... non quero recordar o tema que houve co Partido Popular, non. É máis, e aquí nos plenos tampouco. Acórdase vostede no último pleno ordinario, cando presentou a moción do rebaixe das tasas de portos para que os concellos e as asociacións non tivesen que pagar esas taxas, eu propúxenlle que modificasen esa moción porque considerábamos que as asociacións veríanse con dificultades para poder facer todo iso e que fose solo o Concello e que as asociacións a través do Concello fose quen solicitase esa anulación das taxas. Acórdase que me dixo vostede? A moción vai así, quen queira ben e quen non tamén. E vexa o pleno, vexa o pleno. Vexa o pleno. Digo yo un minuto exacto como en donde o dixo. Digo yo. Ben, máis cousiñas. Concentración popular. Xo dixen noutra ocasión, eu non vivo desto. Eu non estou as 24 horas nas redes sociais mirando a ver que publica o Concello ou que se publican nas redes sociais pendiente de todo iso. Home, eu considero que tanto o señor Rouco como portavoz do Partido Popular como este que lles fala como portavoz do Grupo Mixto e presidente de Son Burela, un partido político que ten representación no Concello de Burela, o menos é que recibamos unha mensaxe para que acudamos a ese evento que vostedes queren facer, que é un evento institucional, con unha declaración institucional que presentan aquí hoxe. Outro párrafo da propia declaración co que non podemos estar de acordo é o último, que di literalmente, como ben dixo a señora alcaldesa, por iso, o Concello de Burela condena de forma enérxica calquera ataque aos bens públicos e tamén aos elementos materiais ou inmateriais da convivencia veciñal. Eu non sei se este apartado fai mención a elementos privados. Por como está redactado, eu non o entendo así. Eu entendo que se refire só a bens públicos, sexan materiais ou inmateriais. Ben, pois imos falar dos bens públicos. As pinturas da igrexa da Vila do Medio considera vostede que son bens públicos? O castro que temos ali no Cabo considera que vostede é un ben público? Claro, é que esta declaración institucional só acontece porque un banco que vostedes fixeron sufreu un acto vandálico, que a día de hoxe é o que podemos dicir, un acto vandálico, porque non hai probas de que fose un acto de odio, un acto contra o seu goberno, un acto contra vostede mesma. Non se pode afirmar iso. Dixo antes o señor Pillado que o que comentei de que nese acto se dixera que a señora alcaldesa dixera esas palabras de que fora un ataque contra ela e contra o seu equipo de goberno, que era un dato subxectivo. É mentira. A ver, así non podemos xogar. Hai que ser un pouco coherente co que se dice tamén.
Que non era obxectivo. E se non é obxectivo, que é? Logo, un corzo. Quere que lle responda? Por favor. Claro, que eu dixen que non era obxectivo porque vostede falaba do IDAS. É que iso é evidente. Non é que señor obxectivo, é que é evidente o que lle dixen. Que se vostede fala do IDAS e non estaba presente, non pode decir que é un dato obxectivo porque vostede non pode cerciorar. Era mentira. É mentira o que? O que se dixo esa frase de que foi un ataque contra a señora alcaldesa e contra o equipo de goberno. Se non vou a É mentira. Pero se non vou a eso, vou a que vostede di que vai dar datos obxectivos e depois fala dunha comunicación na que non está. E ese non é un dato obxectivo, se vostede non estaba ali. Ben, está. Non o pode cerciorar. Entón estamos de acordo que foi verdade. O que? Esa frase. Pero que non, eu non lle dixen eso. Vostede está citando unha cousa, ora sáleme con outra. Bueno, vexo que non vai dar a man a torcer. Insisto, pola nosa parte, rogámoslle que fagamos unha declaración institucional conxunta na que todos vayamos da man e nada máis. Moitas grazas. Ben, que triste é facer unha declaración institucional por un feito que aparentemente todos condeamos e que se acabe falando de todo menos do realmente importante. Para min xa é bastante, demostra bastante. A verdade é que demostra bastante que se acabe falando de todo isto que están poñendo encima da mesa, igual, incluso da Igrexa da Vila do Medio, de xogar á política, de puntos, bueno, non sei, do discurso de investidura, de un pouco de todo, non? De como é a alcaldesa, de como é o equipo de goberno. Xa di bastante, co cal eu nada máis que engadir. Procedemos a votar esta declaración institucional. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, un voto en contra, abstencións, 4. Actividade do control, a dación de conta de acordos de xunta de goberno local e dación de conta de decretos de alcaldía. Non sei se queren comentar algo. Sí, moitas gracias. Por parte do Grupo Municipal Popular, a señora Fernández quere facer unha serie de apreciacións. Ola, boas noites. Neste punto hai unhas facturas que nos chamaron a atención. Por exemplo, vimos que había unha pantalla LED por valor de máis de 9.000 euros e gustaríanos saber, comprada ou é alquilada? Se é alquilada, parecenos moito. E se é comprada, queríamos tamén saber un pouco que uso se lle vai dar. Hai tamén dun servicio de gabinete de comunicación de 1.498,34 mensuais. Pareceunos bastante. Para o Día de Galicia, 2.400 euros para escenario e 3.993 euros actuación de lontreiras. É dicir, 6.393 euros para un só día. Tamén. Asistencia técnica á Mesa Local de Coordinación contra a Violencia de Xénero, 8.058,60. Tamén nos parece bastante. Logo tamén hai por aquí unhas de el consultor de los ayuntamientos, 3.850,88. Protocolo, actos oficiales, fiestas patronales, 1.899,86. Consultoría implanta Esquema Nacional de Seguridade, 1.724,25. Bueno, e hai outras que xa nin aparece nin a cuantía, nin a quen se lle paga, nin nada. Hai tamén outra por aquí de Galicia Consulting, asesoramento, procesos de contratación e elaboración de pregos, 14.338,50. Tamén é bastante. Protocolo visita do presidente de Cabo Verde, 2.041,17. Non sei se estamos errados ou... non sei, tamén é dabondo. Informe protocolo visita presidente de Cabo Verde e presidencias da Festa da Terceira Xuventud, 1.004,88.
Bueno, despois xa facturas varias e de distintas cantidades a favor dun particular con conceptos relacionados con libros. Non sei. Figura unha factura dunha viaxe co concepto servicios de transporte de viajeros para ustedes, según o detalle, por valor de 3.960 euros, pero non se especifica nin viaxe, nin nada, algo que en todas as outras facturas relacionadas con servicios de transporte si se especifica. Temos unha alcaldesa que ten que contratar a consultores varios. Non só unha, varias veces. E, para exemplo, os procesos de contratación. É dicir, hai alcaldesa, hai goberno local, algún concelleiro ou concelleira xa leva anos nisto e teñen que contratar consultoras privadas para que lles digan como facer o seu traballo. A ver, resumindo, os veciños e veciñas páganlle ao goberno local para que este lle pague a outros, tamén cos cartos da veciñanza, para que lles digan o que teñen que facer e como. E o de contratar unha persoa particular para diferentes protocolos cando nunca antes foi necesario parece totalmente surrealista. A alcaldesa contrata a alguén para que lle diga onde se ten que sentar cada persoa e non sabemos se tamén lle di ata como ten que ser o saúdo. Nunca antes usaron protocolos, porque cada un xa sabe o lugar que ocupa neste concello. Ninguén lle vai quitar o sitio para sentarse. Nunca ninguén ao anterior alcalde, Alfredo Llano, lle quitou o seu asento, nin lle quitou de exercer as súas funcións en ningún acto, e non lle fixo falta protocolo ningún. Bueno, con todo isto que se acaba de expresar, calquera pode considerar que se están despilfarrando os cartos en cousas totalmente superfluas e innecesarias, que non repercuten en nada no día a día dos veciños e veciñas. Non estaría de máis pedir algo de control no que se gastan os cartos, que non está o Concello para gastar por gastar. Nada máis. Moitas gracias. Aparte de que todas estas facturas que acaba de mencionar, vou a pedir que se lles conteste por escrito no próximo pleno, as explicaremos detalladamente para que non se me olvide nada. Eso que dice de algunha, de que non aparece nin cuantía, nin a quen se lle paga ou non. Mentira, non sabería mirar. Falando, a pantalla LED subvencionada ao 40% é o MUPI que está na Casa da Cultura. Subvencionada por, vamos, porque intentamos facer as cousas o mellor posible, é unha pantalla subvencionada nunha porcentaxe alta. Esa é a pantalla LED. A comunicación, temos un contrato menor feito para esa empresa de comunicación, co cal son facturas que xa levan vendo se miraron durante uns cantos meses máis. Non vou entrar en consultorías, porque son consultorías que fan traballos e pliegos técnicos e documentación que necesitamos para despois continuar traballando, porque un concello non sempre ten a súa disposición os técnicos que nos encantaría ter para poder sacar o traballo adiante. Protocolo. Bueno, isto de viaxes, servicios viaxeiros para ustedes, preguntarei exactamente a que factura se refire, porque evidentemente aquí deixa aí caer así, como se nosotros nos fóramos a Cancún cada semana, e claro, isto non o poido permitir. De protocolo, teño que decir que por primeira vez o sábado das festas, e todos sabemos aquí, todos e todas, a verdade é que daba bastante vergonza como a masa política se daba codazos por estar uns diante e outro lado. Teño que decir que además dende a organización se felicitou porque por primeira vez non houbo codazos, houbo respeto porque habitualmente non sabe cada un onde debe ir. Entón era necesario establecer en este concello un orden
Porque para que non pase eso, para máis que nada non dar vergonza, por exemplo, o sábado das festas. E isto, claro, pois sí que todo costa diñeiro, porque a xente vive do que traballa e a verdade é que as cousas están caras. Eso nós tamén opinamos o mismo, verdad? Sempre nos parece todo excesivamente caro. Pero cando tomamos a decisión de facelo é con coherencia, con consciencia e intentando facer o mellor para Burela, seguro. Entón non veña aquí dicindo como deixar así entrever, como que, bueno, que hai cousas, deixar así, cousas fíos no aire. Sin máis, procedemos xa ao seguinte punto, que é a moción do Partido Popular. Doulle a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Un par de cuestións. Eu levo uns cantos anos, igual que a vostede, participando na procesión das festas e nunca vin un só codazo. Nunca. Nin o vin, nin o recibín. E bueno, a importancia que dan algúns aos postos e a figurar, xa se ve. Nós non tuvemos ningún problema en irnos todos para atrás. Todos para atrás. Como éramos a última fila. Non había ningún problema. Despois de nós estaba os veciños e veciñas de Burela. Non houve ningún problema. E codazos non vin ningún. Dende o ano 19 que estou aquí. Por certo, non é a primeira vez, vostede afeoulle e burlouse da señora Fernández, cando lle dixo que había varias facturas nas que non figuraba nin o concepto, nin a quen iba. Neste mesmo lugar, hai uns cantos plenos, xa sacamos a colación algunha factura que vostede asinou sen figurar a quen iba dirixida nin por que se pagaba. Bueno, só hai que revisalo. Mañá publicaremos en que pleno foi e poñeremos un minuto onde yo dixemos. É que estos son o que se chaman mentiras públicas. Oia, se yo dicimos é porque o hai. E o que estou dicindo xa sucedeu. E ora, seguindo, co tema da moción. Tendo en conta os acontecementos que non paran de sucederse na nosa vila ao longo do presente mandato e tendo en conta a demanda incesante da veciñanza de Burela en relación á falta de seguridade nas nosas rúas, o Grupo Municipal do Partido Popular de Burela propón a presente moción para a súa aprobación se procede polo Pleno Municipal en base aos seguintes acordos. Primeiro, que se completa a dotación total permitida ao Departamento de Policía Local de Burela, sacando a concurso de maneira urxente aquelas plazas que non estiveran cubertas. Segundo, que se incremente, se é preciso, a dotación dos efectivos que figuran actualmente na RPT municipal da Policía Local de Burela para poder completar 3 quendas diarias de patrulla, é dicir, mañá, tarde e noite, os 7 días da semana nas rúas da nosa vila. Isto é o que teño que dicir polo momento. Moitas gracias. Ben, xa empezamos mal. Tendo exposición de motivos, xa non estamos de acordo. Tendo en conta os acontecementos que non paran de sucederse na nosa vila ao longo do presente mandato e tendo en conta a demanda incesante da veciñanza de Burela en relación á falta de seguridade das nosas rúas. Estamos en desacordo total. Non pretenda que porque na mesma semana ou un pouco máis dunha semana, incluso en 15 días, houbera feitos continuados, intente intentar que os nosos veciños e veciñas viven no Bronx, porque non estamos de acordo. Que se complete a dotación total permitida do Departamento de Policía Local de Burela, sacando concurso de maneira urxente aquelas plazas que non estiveran cubertas. Saberá que por concurso solo podería ser mobilidade entre concellos, se non sería unha oposición libre, non sería un concurso. Non é tan fácil sacar plazas, temos unha tasa de reposición, en este concello este ano temos solo unha persoa, unha plaza que poderemos cubrir por oferta pública. Tú non podes cada ano cubrir 4 ou 5 plazas nin crealas, non funciona así isto. Isto non é a privada. Isto é un organismo público e non funciona así. Que se incremente, se é preciso, a dotación dos efectivos que figuran actualmente na RPT municipal da Policía Local de Burela para poder completar 3 quendas diarias da patrulla. Ben,
Isto é algo que eu, pues, ao principio, ao pouco de empezar, fixéramos os cálculos, pero non estaban en gestión, co cal ahora, a través dunha providencia, sí que solicitei un informe ao jefe da Policía Local, que por certo, falando de difamacións e ataques persoais, estou me acordando de algo. Recorda vostede un pleno, recordan vostedes un pleno, no que o señor Rouco, o cal nin ataca persoalmente, nin nada desto, parece ser, meten un sobre, un nombre do que auguraba que iba a ser o xefe de policía local, dando a ver como que o Partido Socialista, en este caso, iba a dar a man unha plaza. Quero decirlle que hoxe en día ese nome que meteu vostede no sobre é o xefe de policía local, que además foi a nota máis alta de toda Galicia. É máis, recurriron e saleu a sentencia esta semana, saleu a resolución e non houbo nada que facer, nada, solo para que o teña, porque eso tamén está grabado. Pero bueno, seguindo a ese xefe de policía local, pedinlle este informe que poden pedir, se queren, para que se lles comparta, donde lles explica pois cantos funcionarios con categoría de policía serían necesarios para cubrir Burela, e serían 19. Sepan que na nosa provincia, Lugo é a cidade que sí que cubre Lugo. Comparen a poboación, os recursos de Lugo con Burela, en este caso. E aínda que fora esa medida óptima que a todos nos encantaría, por suposto, evidentemente, no noso concello non é posible económicamente. Sí que na RPT que estamos negociando figuran, en vez de 10, que somos os que temos ahora mismo, en este momento temos 8 cubertas, só nos faltaría de cubrir un oficial e un policía local, e o que digo, non é, saquen a concurso e cubran vostedes todas as plazas. Non funciona así, ojalá, pero non é así. En este informe, ademais, falalles de concellos comparables na Mariña, como pode ser Foz ou Ribadeo. En Ribadeo, a súa plantilla actual é de 10 policías e un mando, 11 funcionarios. En Foz, 8 é un mando, 9 en total. Digo, por facer unha comparativa. Non é cuestión, esta moción evidentemente é un oportunismo político que intenta deixar asentado isto que dice ao principio, tendo en conta os acontecementos que non paran de sucederse na nosa vila ao longo do presente mandato. O sea, cando en este mandato, ademais, 2 policías máis temos, que había menos cando nos chegamos, estabilizouse a xefatura. No organigrama que estamos na RPT que acabamos de aprobar o outro día en mesa de negociación, figuran eses 10 con 2 a maiores nunha situación máis ideal, si se pode alcanzar. Por qué? Porque iso costa diñeiro. Costa diñeiro. Igual que miran as facturas e canto costa isto ou costa o outro, tamén poden mirar o capítulo 1 de persoal. O mellor, donde sí nos poden axudar, é a que a Xunta de Galicia asuma dunha vez outros departamentos, como pode ser drogodependencias, atención temperá, servicios sociais. Entón, ao mellor, con ese diñeiro que restamos de aí, ao mellor sí que podemos ver realizado esa utopía de ter polo menos 12 policías. Podería ser. Pero bueno, o que sí lle podo dicir é que en este mandato melloramos moito en canto á policía local, e iso é un feito probado, é que esta moción me parece oportunismo e querer vender que temos unha vila insegura, cando, ademais, aproveito estes feitos que pasaron, un xa saleu na prensa, os roubos de locais xa saleu na prensa, sábese quen foi, está finalizado. O outro, o roubo de ese tirón de bolso desta señora maior, está todavía, está todavía en mans da Garda Civil, pero está encauzado.
e hai ese terceiro que é o da árbore que non ten nada que ver cos demais e que hai pistas e que hai tamén unha investigación e son 3 feitos que pasaron bastante cerca no tempo, pero que están bastante encauzados e ademais teño que decir abertamente tamén por aproveitar, xa que vas escoitando, que ningún, bueno, un e o segundo, xa seguro porque están un rematado e outro encauzado. Nin o terceiro incluso se relacionan con persoas inmigrantes. Aproveito e deixo aí porque tamén se escoita sempre e non. Ningún dos 3 se relaciona con persoas inmigrantes. Aí o deixo tamén e aproveito. E polo de agora, nada máis, señor Pillado. Ben, temos que decir que certamente na exposición de motivos non podemos máis que estar diametralmente na contra, porque o que se dice non é certo, é obxectivamente falso. Responde á política do medo, que é unha constante xa histórica no Partido Popular, na dereita en xeral, o de intentar utilizar, asustar a veciñanza, a sociedade, utilizar a política do medo para intentar impoñer as súas medidas. Non vou entrar tanto na parte técnica que xa explicou bastante ben a alcaldesa, sei que me chama a atención o do segundo punto que dice 3 quendas diarias de patrulla, dice mañá, tarde, noite, 7 días a semana nas rodas da nosa vila, e dúas plumas de colibrí tamén. Podemos pedir o que sexa, claro. Por pedir, cando está moi ben pedir algo nunha moción que saben que non se vai a cumplir, que é moi complicado cumplir porque concellos do tamaño de Burela que eu saiba non hai que poidan ofrecer ese servicio de quenda 24/7, por así decirlo. Pero que aparte, no fondo da cuestión, temos unha forma completamente diferente de ver o que é a xestión da sociedade e o que é a seguridade. A parte de que creo que esta proposta que vostedes viñen falando de que se publicitábamos ou que se era algo parte disto ao anterior punto, pero aquí utilizan políticamente un feito para tentar facer a súa política que, como digo sempre, se non facemos política xa vai haber que non faiga por nós, non? Pero desde logo dan a coñecer que non entenden ou pasan por alto o que é a policía local, as súas funcións e o funcionamento da policía local, porque no século XXI as funcións e o cometido da policía local é moitísimo máis, traspasan moitísimo o que é a seguridade. O certo é que non podemos vixiar todo 24/7, non podemos ter un axente en cada rúa, en cada esquina, é imposible, non poden estar na beira da rúa todo o tempo vigilando todo o que pasa, porque aparte tampouco sería a solución. A solución para mellorar este tipo de cuestións, desa realidade que paralela ou virtual que vostedes tentan vender na exposición de tiros, que non é certo, pero en todo caso, que en cuestións de seguridade, o que é precisa é o civismo e a educación. E nós vamos moito máis por aí, que esa ten que ser a solución para que se eviten todo este tipo de cuestións, que, como xa hai, cada decir é puntual, non é que haxa unha situación de inseguridade en Burela ou algúns actos puntuais, pero aquí non poden decir que Burela sexa unha vila insegura ou intranquila, porque todo o mundo que ven a visitarnos dice que é unha vila moi tranquila, que non teñen absolutamente ningún problema. Por eso nós, porque non estamos de acordo no fondo da cuestión a que vai, que é de vostedes din que detectan unha cuestión de inseguridade e queren dotar de máis medios policiais. Evidentemente, se puidésemos reforzar máis a policía local para que puidesen levar a cabo as súas funcións, que, como digo, son moito máis que a seguridade, estaríamos encantados, pero facemos o que podemos e, como xa lle dixeron, pois, sí que se aumentaron en parte os efectivos, pero creemos que non é solución para o que vostedes plantexan ou tratan de dibuixar, que non é certo, que forse a solución esa de incrementar os medios, porque o que haxa un estado policial non é solución. De feito, as sociedades máis violentas non son aquelas nas que hai menos corpos policiais, hai mostras sociedades moi violentas nas que non hai moitos efectivos e moitos corpos de seguridade, e iso demostra que non é a solución para iso. De momento, nada máis. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, eu quero ir ao importante. Ao final, o sobre acertou ou non acertou? Acertou? Ai, hoxe chincha, Bueno, vamos. Un apunte rápido sobre o que comentou antes dos codazos nas festas de Burela e demais. Dixo que había que establecer unha orde. Lóxicamente, a orde sempre é os de fora primeiro, que os que representamos aquí a xente de Burela, que menos, non? Xa que consideran que non somos merecedores de que se nos avise para, entrecomillado, actos institucionais,
pois, lóxicamente, non podemos esperar que conte con nós para o resto de cousas, non? Insisto, membros aquí representando a unha parte da poboación de Burela. Ben, estáse falando moito neste punto de actos puntuais. Sendo fiel á licencia que lle concedemos á señora alcaldesa de falar solo de situacións dende que ela tomou posesión dende o 17 de xuño de 2023, porque, bueno, podríamos ir antes, por exemplo, a decembro de 2019, onde en Burela dous locais comerciais sufriron atracos con arma blanca, pero, insisto, iso e outras máis, pero, bueno, iso vámoslo obviar. Empezamos dende que vostede tomou posesión. Ben, o 11 de xullo de 2023, pintadas nun edificio e mobiliario urbano na praia urbana, no acceso da praia urbana. Pedíase colaboración veciñal pois para encontrar os autores de ditos delitos. O 3 de outubro de 2023, danos en farolas no Parque de Soafonte e un vehículo danado, tamén nesa situación. Pedíase, solicitábase colaboración veciñal para atopar os infractores. 23 de abril de 2024, danos en mesas do Monte Castelo. Mesas que, polo que teño entendido, estaban recentemente postas, sufriron actos vandálicos nas que se danaron. 20 de xullo de 2024, o roubo con tirón que fixo mención antes a señora alcaldesa. Tamén pedían naquel momento colaboración veciñal para atopar o autor. 24 de xullo de 2024 foi cando se queimou o banco que anteriormente estivemos falando del no punto. Ese mismo día tamén houbo roubos en 2 establecementos comerciais na Avenida da Mariña e outra tentativa de roubo noutro establecemento na Rúa do Río. Feitos illados. Supoño que sí, serán logo feitos illados, non? Tamén somos conscientes de que non podemos ter pois un volumen de policía local pois para cubrir todas as horas do día, todos os días da semana, porque iso conleva unha inversión que pois entendo que será complicado de sacar esa inversión que fai falta. Pero sí que estamos de acordo en que se contraten os postos, bueno, os máximos posibles para que a seguridade cidadá pois estea dunha forma garantida. Claro, cantos? Pois eso é unha cifra que entendo que eu non son unha persoa indicada para decir cantos fan falta, 10, 12, 14. Supoño que os implicados pois terán unha cifra para que, pois bueno, se poda garantir da mellor forma posible a seguridade cidadá. E polo de momento, nada máis. Moitas grazas. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Os que acaban de escoitar a intervención do señor Pillado, da señora alcaldesa, poden retrotraerse a un punto anterior no que pedían respeto absoluto á diversidade e á diferencia de criterios. Poden retrotraerse e ver como a practican. No tocante ao que dixo o señor Eiroa, sí, onde está a difamación? Acertei. Cando puxen en práctica esas dotes adivinatorias, atinei co nome do que iba a ser xefe da Policía Local. Onde está a difamación? Onde está? Oportunismo político, dixeron aquí. Bueno, lembrolles que no mandato anterior esta formación política xa levou no seu momento unha proposta similar que vostedes votaron en contra para incrementar a dotación da policía local. O logo oportunismo político non se lle pode chamar. Din que somos os únicos que estamos xerando incerteza, desconfianza, inseguridade ou trasladando inseguridade. Bueno, iso tamén podían yo haber explicado a algunha das persoas que acaban de abandonar a sala neste momento. E se non yo queren explicar a algunha desas persoas, poden yo explicar tamén a Asociación de Veciños de Burela, con máis de 600 socios. Poden explicar a eles, a ver se pensan o mesmo.
a vostedes, se quere pode ler algunha nota de prensa que sacaron últimamente, a ver que lles parece. Non dixemos nada do honrado barrio do Bronx, non nomeamos para nada, pero, ben, esas asimilacións que fan vostedes son contrarias ao escrito que votaron hai un momento. Estigmatizar un barrio co que nós, dende logo, non temos nada que reprocharlle. Dicen que non é fácil sacar as prazas. Bueno, para iso están vostedes, para traballar, para conseguilo, verdade? Dicen que non teñen cartos. Bueno, ao mellor tiñan máis cartos se nos despilfarraran. Ao mellor tiñan máis cartos se nos fixeran caso nos plenos que dixemos que non prorrogaran en precario certos contratos e que os sacaran a concurso público, un concurso público e transparente. Porque noutros concellos estaban a ser moito máis vantaxosos eses concursos que sacaron nestes últimos tempos. Así ao mellor tiñan algún carto máis, pero caso é queixarse. Por certo, a intervención do señor Pillado lembroume outro insulto que me propinou nesta sede plenaria a señora alcaldesa, a súa intervención. Houve unha vez que me chamou ignorante. Gracias veladas por ese insulto naquel momento. O certo é que nos últimos tempos están a suceder en Burela cousas que nunca sucederan. Tentativas de asesinato en rúas céntricas do pobo, secuestros, non se lembran deso, etc. A nosa formación solicitoulle por escrito a finais do ano pasado a convocatoria da Mesa de Seguridade e que chamaran a todas as formacións políticas, mantendida, que chamaran a todas as formacións políticas representadas na corporación para tratar de buscar solucións a corto e medio plazo. Isto sí que é unha verdadeira mantendida, señora López Moreno. Pero vostede nin tan sequera se dignou a contestar. Vostede falou en diversas ocasións nos medios de comunicación e nas redes sociais dicindo que os actos delictivos que tiñan lugar en Burela eran feitos puntuais. Iso que vostede manifesta públicamente explíquello, por exemplo, ao comerciante da rúa Rosalía de Castro ao que no último ano atracaron en 3 ocasións. Explíquelle que foi un feito puntual. Casualmente coincideulle 3 veces a él. Casualmente. Explíquelle á señora, a que mencionou antes, a que lle deron o tirón en pleno centro do pobo, que ten que ser operada da cadeira porque no forcexeo co delincuente caeu e rompeuna. Dígalle que lle coincideu un feito puntual. Dígalle ao propietario do restaurante atracado na Rúa do Río que foi un feito puntual que lle atracaran o negocio, basicamente porque non puideron entrar na carnicería que estaba a uns escasos 30 metros. Foi un feito puntual, seguramente. E así poderíamos ir cun longo etcétera de actos delictivos acaecidos no noso concello. Enganar a veciñanza non é o camiño, señora López Moreno. Tomar decisións que axuden a paliar estes feitos sí que é o que piden os veciños, por exemplo, a Asociación de Veciños. E por iso, dende as filas do Grupo Municipal Popular, propoñemos a ampliación da plantilla da Policía Local. Unha proposta que xa fora trasladada no seu día ao anterior goberno do que vostede formaba parte e que foi rexeitada, como xa lle dixen. Oxalá nesta ocasión vostedes, tras o acontecido recentemente, recapaciten e acepten esta proposta que é demandada pola veciñanza. Moitas gracias. Vostedes non se dan conta, porque falan da miña mención a ese barrio, non? Entón di que estigmatizamos ese barrio. Non se dan conta de que o que fan con isto é estigmatizar Burela. E o mellor é que, claro, é que vostede, isto poidoi tamén asegurar, é imposible que vostedes sintan e queiran a Burela como a queremos nós. Non se ría, porque falar así do noso pueblo e intentar que por estes 5 feitos que menciona o señor Eiroa, que ademais é que non se quedan co importante, é que gracias á colaboración da Policía Local e da Garda Civil, todos estes casos que mencionan, excepto das pintadas, que non se puido demostrar, aínda que gracias á colaboración da cidadanía sí está tamén enfocado, pero claro, é difícil, e todos sabemos, hai que coller, por decirlo así de maneira coloquial, coas mans na masa, non van a iso. O sea, mencionan o secuestro, que foi inmediata a operación, inmediata. Poden buscar, por desgracia, feitos deste tipo en calquera
en calquera cidade, vila, pódeno buscar e desafortunadamente estas cousas pasan e pódenlle pasar a calquera, pero non, pretenden, por oportunismo político, estigmatizar o noso pueblo. Eso sí que me parece, de verdad, o máis rastrero que se poida botar alguén en cara. Nada máis, señor Pillado. Moitas grazas, señora alcaldesa. Vou intentar sintetizar parte do mensaxe que teño que trasladar. Teño aquí anotado multas, claro, que me fai moita graza, porque vostede non hai moito tempo, no anterior pleno ordinario, creo que nunha moción que presentábamos nós, viña a queixarse das multas que estaba a poñer a Policía Local, da utilización dese utilitario, dese vehículo que esteba en colaboración coa Dirección Xeral de Tráfico para iso, pero ahora é un pouco contradictorio que ahora pretenda que se contate máis Policía Local. Eu creo que debería aclararse tamén. E logo, por outro, mencionaron a colaboración veciñal, eu si esqueci, non quero agradecer a colaboración veciñal, porque en moitos destes casos foi moi boa e moi productiva, e agradecemos a colaboración veciñal, porque aunque lles pese, sí que hai colaboración veciñal entre a veciñanza e o Concello. Igual vostedes non están moi de acordo con eso, pero sentímolo moito, non? Logo, un pouco, dixo que teríamos máis cartos, xa sabe como teríamos máis cartos? Se a Xunta de Galicia asumir servizos sanitarios como a OAD, a Unidade Asistencial de Drogodependencias, ou a OAT, a Unidade de Atención Temperá, que son servizos sanitarios que corresponden servir á Xunta de Galicia, por certo, a UAT de Burela, a Unidade de Atención Temperá de Burela, tendo o doble de poboación coberta, ten a metade de orzamento, a metade de profesionais, por exemplo, que é de Mondoñedo. Se iso non é oportunismo político, explíqueme vostede, pero así, se non tuviéramos que se non estuéramos obrigados ou nos impuxeran eses servicios que son claramente sanitarios e que teria que dar a Xunta de Galicia, teríamos máis recursos. Que, por certo, unha demanda evidente e incesante, esa sí que é incesante, da sociedade burelá e da Mariña, que foi manifestada enchendo en moitas ocasións esta praza, son as demandas en canto a sanidade. Dotar de persoal este centro de saúde que temos aquí ao lado. Poden pedir eso tamén. Poden colaborar para que eso se leve a cabo. Pero eso nunca se acordan. De eso nunca se acordan. Ou da situación do Hospital de Costa, tampouco se acordan nunca. Acórdanse deste tipo de cousas. Eu creo que, dentro dunha orde desa realidade virtual que dibuixan na exposición de motivos, é unha demanda moito máis incesante da veciñanza, tanto de Burela como de toda a Mariña, a situación sanitaria. Pero deso, polo que sexa, por os motivos que sexa, vostedes nunca se acordan. Entón, indo por aí, ao mellor teríamos máis recursos aquí no Concello de Burela. Entón, non digo os recursos que temos ou os que non, porque, claro, é que a Xunta de Galicia imponnos moitas cousas que nos impiden levar a cabo outras. Entende? Ese é o problema que temos aquí no Concello de Burela. Aquí teñen moitos concellos. Incluso algúns do PP que en conversas privadas e polo baixo dicen o mismo que lle estou dicindo eu. Alcaldes e cargos electos do PP. Así que, eu creo que tente cambiar esta política do medo que dibuxa e vai á política que favorece ao conxunto da veciñanza de Burela. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Din, campana e se acabou. O señor Pillado repiteu o da unidade de drogodependencia que mencionou antes a señora alcaldesa. Ben, a min personalmente non me pesa que a veciñanza colabore en resolver os feitos delictivos que se poden producir na vila. Bueno, mencionou antes a señora alcaldesa que tratábamos de estigmatizar. Non sei se iso tamén iba por este voceiro que lle fala. Non me contesta. Bueno, non sei. Si iba por min, eu os casos que expuxen non nos fixen eu públicos hoxe aquí. Todos estes casos que expuxen, que fun mencionando con datas, están expostos nas redes sociais da Policía Local de Burela. Eso é público e notorio. Claro, entonces eu os casos... Claro, por eso dudaba si se refería a min no de estigmatizar Burela, porque eu non estou facendo públicos eses casos. Os casos xa están sendo públicos nesas redes sociais, non? O importante, para nós, o importante é que non sucedan eses actos nin eses eventos. Non que se solucionen nin se atope a que nos fixo unha vez acontecidos e despois dos danos que poden haber provocado. Para nós é máis importante a prevención e que ocurran os menos feitos posibles. Lóxicamente,
atallalos todos vai ser imposible, por suposto que sí. Eso estamos todos de acordo de que atallar todos ese tipo de actos é imposible. Pero, bueno, hai que traballar para que sexan os menos posibles. E os menos posibles nos entendemos pois que canto máis se dote aos equipos de seguridade que ten o Concello ou que teñen outras administracións, pois menos feitos deste tipo ocurrirán. Máis cousiñas que tiña por aquí apuntado. Escribo tan rápido, pásame como a Rajoy, es que no entiendo mi propia letra. Pero bueno, volvendo ao punto, nada, estamos a favor de que se cubran os maiores postos posibles para ofrecer á veciñanza as maiores garantías posibles de seguridade. Moitas grazas. Antes de que peche o voceiro do Partido Popular, simplemente decir que o que sí que vamos facer para esa prevención, e xa solicitei información, xa fai meses que o estamos mirando, é a posibilidade de poñer cámaras, porque eso sí que nos parece unha medida en determinadas ubicacións que nos pode axudar. Peche, por favor, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Dibuixamos unha burela a que estigmatizamos, reflexamos unha realidade. Non estigmatizamos a ninguén, reflexamos unha realidade. Os casos que mencionamos, hai un momento, déronse, sí ou sí, queiran ou non queiran. Oxalá non se houberan dado, pero déronse. E algúns, como as tentativas de asesinato ou secuestros, non se deran nunca antes, nunca. Iso é unha realidade. Di que non queremos a burela como a quere vostede. Pois, bueno, remítome ao texto que vostedes aprobaron unilateralmente. Sí, podo seguir, non? O respeto absoluto á diversidade e a diferencia de criterios senten a base dunha convivencia fundamentada no respeto mutuo. Se isto é respeto, falar de ser rastrero, que baixe Deus o que o vexa. Díxenlle antes, e díxenlle noutros plenos antes deste, as formas son moi importantes. Vostede siga co martelo petando no yunque. Xa veremos como acaba. Dixo o señor Pillado que nos aclaráramos co tema da policía local. É ben sinxelo. Como é que vostede, unha persoa tan lista, non o entende? É ben sinxelo de entender. Que terá que ver a flexibilidade sancionadora da policía local coa presencia disuasoria da policía local habendo quenda de mañá, tarde e noite? Por certo, mencionaron uns cantos concellos antes, pero non mencionaron o de Viveiro. O de Viveiro ten quenda de noite. Bueno, agora non, que están de baixa todos. Pero cando estaban todos operativos, tamén hai de baixa, dixo que había 8 aquí, hai 7 en realidade, hai un de baixa. Cando estaban todos operativos, tiña quenda de noite. Oia, pódese facer querendo, pódese facer. O que pasa é que hai que traballar. Podendo colaborar dende as súas potestades para minimizar os actos delictivos ou vandálicos, coa ampliación dun corpo que depende directamente da alcaldía, vostede elixe queixarse e victimizarse. Elixe iso, en lugar de colaborar e axudar. A única explicación posible é que isto lle supoña un verdadeiro rédito para vostede, e non o feito de escoitar aos veciños e aportar solucións que estes demandan, porque, repito, a Asociación de Veciños de Burela, unha das asociacións máis importantes da nosa vila, xo reflexeu públicamente. Lamentamos profundamente que vostede siga a elixir o seu camiño antes que o do resto dos veciños de Burela. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación da moción. Votos a favor? 5 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra. Pasamos ao último punto, rogos e preguntas. Sí, señor Rouco. Sí, moitas gracias. Nesta ocasión será o señor González o que expoña os rogos e preguntas que recollemos estes tempos. Hola, boas tardes, noites. Temos unhas seguintes preguntas que facer. En que punto está o proxecto da área de autocaravanas que vostedes, de algún xeito, comprometeron a raíz dunha proposta do Grupo Municipal Popular?
porque aínda non foi aberta na súa totalidade o tramo da Rúa da Mestra que limita co Parque Rosalía de Castro. Porque non se colocou aínda por parte do Concello un recibimento para recoller o lixo na praia de Coeda, tal como non hai no resto de praias. E non falamos de contenedores, senón de papeleras. A imaxe que está a dar o Concello é lamentable. Cando pensa tomar a decisión de modificar a localización do mercado semanal dos venres para que non siga agonizando? No anterior pleno preguntouse pola aportación económica do Concello ás festas de Burela. Daquela dixo vostede que non tiña tempo de facer esas contas. Agora que xa tivo tempo de facelas, cal foi a dita aportación económica? Cando pensan abrir a pista polideportiva do parque? Vai acabar o verán e sigue igual. Gracias. Señora Iroa. Sí, neste caso, neste punto non teño nada que engadir. Moitas grazas, señora alcaldesa. Voulle pasar a palabra ao señor Fernández para que conteste la mestra. Pista do parque. Cando queiras. Arranco, sí. Ben, bueno, con respecto a estas dúas obras, efectivamente, aceptamos a crítica porque hai que aceptarla, non queda outra forma. A verdade é que pegamos con unha empresa que, bueno, pues está aí, parece que está xogando un poquinho con nosotros, falta de terreno mobiliario urbano para esa calle e rematar as entradas a esa calle. O resto da obra está feita, pero sí que é verdade que levo semanas atrás do contratista neste caso, bueno, o compromiso é vai-me dicindo esta semana, vai-me dicindo para outra semana, vai-me dicindo para outra semana, vai correndo o tempo. Ainda tuve esta semana en contacto con el, comprometeuse a acabar xa veremos a ver. Con respecto á pista polideportiva, efectivamente, esa obra, unha obra que xa tiñamos que ter rematada, é verdad, pero resulta que cando se fixo o pedido do cierre, pois a empresa contratista equivocouse no cierre e olvidouse de que no cierre iban portas. Evidentemente, sin portas non lle quero a pista. Entón, houve que volver a pedir o cierre ese que falta coas portas incluídas. Bueno, estamos en Brau, pues evidentemente está habendo un retraso no tema do suministro desas portas. Espero que se solucione, espero que nos próximos días, próximas semanas solucione. Nada máis. Ben, contesto eu ás demais, deixando primeiro claro que sempre podemos contestar no seguinte pleno. Eso faremos cando pechemos, que estamos a punto de cerrar xa a aportación ás festas de Burela. Contestámoslle con datos que traeremos, porque non os trouxemos, da aportación económica total. En canto ao mercado semanal, estamos rematando as dúas ordenanzas, a fiscal e a reguladora. O plan de mobilidade vai a ser presentado, agardamos, a finales deste mes. Entón, queremos presentar primeiro o plan de mobilidade aos veciños e veciñas para que, bueno, entendan tamén o motivo dese cambio, desa proposta que hai para o centro, en que rúas. Área de autocaravanas. Evidentemente no programa electoral veñen moitísimas propostas, pero temos 4 anos de legislatura, nos marcamos os tempos e por agora non hai ningunha documentación de área de autocaravanas, claro. A pregunta que máis me gusta é esta. Esta poden gravar e compartila nas súas redes sociais, porque o contenedor de lixo que está na praia que vai para a Igrexa de Coeda e que está en Portos de Galicia, vai paseando por toda esa zona portuaria pola que ademais, teño que decir, aínda firmei hoxe, dúas aportacións, unha de 8.500 euros aproximadamente e outra de 2.400 para poder facer a Feira do Bonito no Porto de Burela. 8.500 e 2.500 para poder facer a Feira do Bonito no Porto de Burela. É que é o único que nos faltaba, poñerdes os contenedores e recoller o lixo tamén. Era o que nos faltaba. Se en algún momento o Concello de Burela puxo algún contenedor aí,
xa lles digo que non se vai a poñer, porque é o que nos faltaba. É zona portuaria, podenllo trasladar xa, bueno, ás novas xeracións que está, veña, que R, no? Con ese contedor, e o Concello de Burela ten que poñer, porque aquí sempre hai vertidos e... Pero vamos a ver, como non saben eso? Sinceramente, é que me extraña, porque van por todo o resto da zona portuaria e os contenedores poñen Portos de Galicia. Pídanllo a Portos de Galicia. Nos pedímoslo. Nos pedímoslo. Perdón, señora alcaldesa, pero non está contestando a pregunta. Non lle falamos de contedores, falamos de... O mismo. Non é o mismo, Mismo. é totalmente Ai, diferente. É que me dá non sei que estar discutindo este. É totalmente diferente. Non se rían, paréceme... Por eso non pregunto eu, claro. No, Iso é potestade do Concello. No, é o meu turno de palabra. Pedinlle permiso. Sí, pois, E vostede aparentemente deumo. Aparentemente. vale, recollo ahora xa, podo contestar, non? Iso é competencia municipal. O que? A colocación de papeleras nas praes municipais. Iso é competencia municipal. Bueno, infórmese ben. Infórmese vostede, é que esa praia non está nin contemplada. Sí, esa praia non está nin contemplada, e máis, saben, por exemplo, que ali está provisto poñer a empresa de salmón e tivemos que recurrir xunto coa cofradía para que deixaran un acceso para ir a ver a igrexa de Coeda porque tapaban todo, porque non se considera nin praia. É máis, postos xa de maneira estricta é que non poderíamos nin acceder á zona portuaria. Non poderíamos nin acceder. Evidentemente, Portos de Galicia, como en todos os... gracias a Dios, mira para outro lado, pero todos sabemos que se nos pasa algo ali ou nos choca algún camión ou algún coche, seguro non nos cubriría. Podo contestar por alusións? Por alusións a quen? Sí, a usted. Non, Entonces, esas como que alusións a min. bueno, pero Non hai alusións entonces posibles. hai que dicir a algún comerciante que ten un negocio no porto que pode cerrar, que só ten que non pode entrarlle naide Ai, por na zona favor. portuaria, claro. Esos son concesións administrativas, igual que hai... Claro, é que é así. Entón só vive da xente, No, algún non diga... establecimiento só vive da xente que hai dentro do porto, porque se No. non temos acceso a... Mira, de Usted verdad, está dicindo que non temos acceso. Non é un turno de debate, son preguntas que podría Pero que contestar. No, por quero. favor, pídolle que calle. Gracias. Que quero. Digo a verdad. E solo é aplicar o sentido común. Entón, de verdade, é que me asústanme, porque o pleno é o máximo órgano do Concello, e de verdade é que me quedo asustada. Nada máis, dou por finalizado este pleno. Quero agradecer a todos os veciños e veciñas que nos acompañaron este lunes e que tiveron a mesma ilusión que nós en este programa que nos deu tantísima repercusión, e convidalos e convidalas a que este fin de semana nos acompañen na